Ola, son Kiko e vouvos explicar como xurxiu este hospital chamado Hospital Universitario Ginecobstétrico 10 de Octubre, situado en Cuba, concretamente na Habana. A finais do século XIX e principios do século XX chegaron a Cuba ao redor de 60.000 mulleres, soas ou con fillos pequenos, carentes de recursos e analfabetas, polo que tiñan que traballar como criadas ou como prostitutas. Os rexistros oficiais figuran nos portos galegos un total de 601 embarcos en 1915. Moitas destas mulleres emigradas acabaron tendo sífilis e falecían nas casas de recollida porque non tiñan acceso aos hospitais. Foi o 12 de xuño de 1912 cando un grupo destas galegas uníronse e fundaron unha organización denominada Solidaridade Pontevedresa para poder axudalas dende todos os ámbitos. 5 anos despois, en 1917, cambiaron o seu nome a Hijas de Galicia e o Centro Galego na Habana encubriu a súa existencia e intentou afogalas como figura pública. Ese islamento rematou en 1919 e continuaron co seu traballo de apoio económico, moral e espiritual ás galegas e a súa descendencia. En 1924, a asociación gañou integrantes e cartos dende a súa creación, permitindo deste xeito a compra dun terreo para levar a cabo o proxecto de adquisición da clínica. Ao paso dos anos ia ampliándose máis. Sen unhas actas guardadas no propio hospital, foi en 1956 cando se acolleron aproximadamente a 36.000 mulleres, nenos e nenas. Debido á alta demanda, tiveron que ampliar o centro de saúde contando con 5 quirófanos, 10 salas para hospitalización, 39 médicos, 206 pacientes por día, nunha institución de 8 pisos, tal como recollían os documentos. Ao ano seguinte, 1957, Hijas de Galicia contaba con máis de 968.000 pesos de presuposto. O hospital foi confiscado polo castrismo en 1959, polo que a asociación Hijas de Galicia desapareceu e pasou a chamarse Hospital Docente Materno Infantil 10 de Octubre. Con este cambio, pasou a ser un hospital materno-infantil que atendía unha comunidade máis heteroxénea. Contaba con 324 camas e chegou a ser a segunda maternidade do país, un dos de maior número de nacementos a nivel nacional e o de maior en cantidade de nacementos da capital. Convertiuse nun centro docente onde se impartiu docencia de pre e posgrado e onde se graduaron médicos cubanos e de outros países de América Latina, tamén especialistas de ginecobstetricia, pediatría e neonatología. No ano 2012, o hospital deixou de ser materno-infantil. Bueno, podo asegurarvos que ese non foi o motivo. E pasou a ser ginecobstétrico. De aquí o nome Hospital Universitario Ginecobstétrico 10 de Octubre, que é o nome que conserva actualmente. En 2019, o paso dun tornado na Habana fixo que a estrutura do centro de saúde sufrira danos. Houbo roturas e pérdidas como o do 90% dos ventanais da cristalería, quedaron afectadas as cubertas, perdeuse a rede hidrosanitaria e hidráulica e as tuberías víronse presudicadas tamén. Para a súa recuperación, recibiu medios e material ginecobstétrico do Fondo de Poboación das Nacións Unidas. É o primeiro hospital do país en poñer en marcha un banco de leite humana e o único da capital, sendo centro de referencia internacional neste tema. En canto a premios e recoñecementos, recibiu o Anual de Saúde, premios nacionais ao innovador e numerosos recoñecementos no Foro de Ciencias e Técnica a nivel nacional. Ademais, obtivo premios vinculados ao desarrollo das investigacións a nivel do Instituto Superior de Ciencias Médicas da Habana, na ANIR, dende o ano 1993, destacando a nivel provincial e nacional. O centro foi seleccionado para participar na primeira conferencia do Sindicato de Saúde e a primeira e segunda da ANIR.
E non podo rematar sen antes mencionar a Julio César González Pagés, o historiador que encontrou documentación relacionada de Hijas de Galicia e a súa investigación e posterior publicación foron claves para coñecer a verdadeira historia desta institución.